A que cheira, papá? Cheira raro. Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidos un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende o magazine cultural A que cheira, papá. Como xa sabedes, a este afastado oráculo chegan de cando en vez viaxeiros de extrañas terras que queren saber máis sobre o mundo. Preguntan, e en troca polas profecías do tigre, ofrecen unha historia, que normalmente dá para un animado debate. Eu son Guillermo, e hoxe están comigo os peregrinos máis insospeitados. Temos a Silvia Rodríguez, cabeza, garda e chave, forza e antemural do místico segredo da filloa. Que tal, Silvi? Ola, pois moi ben, e con esta presentación moito mellor, a verdade. Doutra banda está a Violeta Pérez, que ten axendada unha reunión a semana que ven con Boris Johnson para mover o das exportacións a UK de ditas filloas. Oh, hello, Galicia. E ao fondo está Philip Webb, o pícaro descarado que intenta roubar o segredo místico para forrar en aranceis. Ola, xa non son o experto residente en temas valdeorreses. Oxe non, oxe estás no teu rol de pícaro ladronzuelo. Nunca roubei nada na vida, xamai. Bueno, cousas do meu irmão sí, pero non conto. Pero nunca roubaches nada en ningún sitio de verdade? Non, teño moito medo porque non teño nada que contar, porque, claro, se roubo uns chicles, un chocolate no súper, o mellor logo despois me mandan o cárcere, eu que sei. E non sei se duraría moito tempo no cárcere. Moi bonito. Non sei se duraría. Entón, e ti vío que non te atreves a contar os teus furtos? Eu nunca roubei nada, é que é a mítica conversa que sempre sae de típico de, bueno, eu de pequeno roubaba tal, eu, bueno, unha vez roubei uns chicles nun quiosco, eu nunca, son así de aburrida. Confeso que unha vez sí que fixe un pouco de mangue, aparte tamén en Inglaterra, nun supermercado en Inglaterra sí que manguei un pouco a comida, pero por pura necesidade fisiolóxica. Wow. A comida, en plan de necesidades básicas non cubertas. Pero era porque era moi fácil, as cousas como son. De Lazarillo. Claro, estaba documentándome para unha novela, vale? Pero bueno, eu repito que no meu caso, se non roubei, non é por cuestións éticas, é sinceramente por medo. O sea, cuestións punitivas. Jo, que bonito, é o código penal funcionando de verdade. Como se nota que vindes dun país verdadeiramente civilizado? Sí, onde o Estado me mete medo, para que me porte ben. Para que inventamos o Estado, máis que para meter medo? Pois ben, a pregunta, como sempre nas portas do oráculo, todos estáis aquí querendo contar a vosa historia aos primeiros, e o tigre fai unha pregunta para buscar unha orde. Como hoxe xa estábamos falando de roubar, pois vou facer unha pregunta xusto no sentido contrario. E tamén como o programa vai ir un pouco sobre costumes perdidos, imperios en decadencia e este tipo de cousas, a pregunta hoxe do tigre é: canto tempo hai que non mercades un xornal en papel? Mercar ou coller un deses xornais gratis do metro? No, mercar. Nin roubar, roubar tampouco conta, Puf, a ver. Eu podo contestar. Eu creo, é super triste, pero eu creo que para min, de decir, vou ir eu ao estanco e comprarme un xornal para min, creo que non fixen nunca. Nunca. O mellor comprei algún, pois, para o meu pai, para ir á praia cando era pequena ou algo así, pero para min, decir, voume comprar un xornal para min, creo que nunca. Moi triste. Claro, eu fai tempo tamén. Non conta entón mercar un xornal para a familia? Sí, vamos contalo porque senón sí que estamos aquí todos estamos todos en nunca, sabes? Vale, eu foi a última vez que estiven na casa en decembro, principios de decembro. Decembro. A Violeta vai nos ganar seguro. Eu hai máis, de feito, recordo porque
merquei o Nos Diario porque traían de suplemento un facsímil moi chulo da primeira edición da revista Nos, e tiñes que mercar o xornal. E creo que sí que a primeira vez que, o sea, a primeira vez que merco o Nos Diario, que non sei tampouco. Tamén hai como moita celebración de que por fin temos un diario en galego en papel e non sei quen o compra, sinceramente. E sí, ese día merqueino por eso. Pero vaya, comprar os xornais polos fascículos, xa ves? Claro, Tamén sí. de Begenials. Total. Eu no meu caso, nalgún momento os de La Voz de Galicia me entrevistaron porque como son británico, pois evidentemente tamén son experto en cuestións de política internacional, así que me preguntaron sobre o Brexit. Contestei as preguntas amablemente e aparecín cunha foto en que salgo moi guapo en La Voz de Galicia e obviamente tiven que ir comprar unha copia. Para enmarcar, claro. Bravo. Ben, entón parece que a primeira historia vai vir da beira da pérfida Albión con Violeta. Chan, chan. A ver, Violeta, de que nos vas a falar hoxe? Pois hoxe estou moi contenta porque estreamos sección. Estreamos unha sección de divulgación acerca de saúde mental, que do único que entendo é para iso non tanto, e chamase Freud debe morrer. Tu dors encore à mes côtés. Les deux soleils sont levés. Bueno, entón, como dicía, temos unha nova sección na que falarei un pouco de saúde mental, de estigma, de distintos mitos que explicarei, algúns termos que non se están a empregar ben, etc. Entón, o nome ven de, evidentemente, Sigmund Freud, que tiñamos aí unha dúbida de ser acerca dos supermercados, pero non. Freud debe morrer como odio os supermercados radicados en Ourense, por alguna razón. Nós sempre imos a Gadis. Entón, dicía que me refiro a Sigmund Freud, famoso psiquiatra psicoanalista, que trouxo moitas cousas boas a saúde mental e, bueno, hai gran parte do seu legado que ainda continúa a estar moi presente, pero trouxo outras cousas bastante negativas, sobre todo alrededor da imaxe da muller e da invalidación de moitas experiencias nas mulleres en xeral e no xénero feminino. E incluída ese concepto de histeria, non? De esa loucura asociada ao feito de ter un útero, sexas muller, home ou o que queiras. Entón, bueno, creo que parte do seu legado segue aí e ten que seguir porque trouxe algunhas cousas importantes ou de cara a pensar acerca das relacións entre o terapeuta e o cliente, etc. Pero despois trouxo moito mal ás mulleres. Entón considero que ese mal debe morrer dunha vez por todas. E de aí o nome. Pero, así que matamos enteiro. Exacto. A fogueira, como todas as histéricas que acabaron na fogueira pola súa culpa, en fin. Sempre que derrubar os fundadores. Exacto. E o de a revolución sempre mata os seus pais, non? Se tivemos que matar a Rousseau, pois tamén hai que... Amén. Bueno, pois hoxe non vou falar del bueno de Sigmund, senón que falarei, sinto moitísimo, xa falei dabondo dese personaxe. É unha pena, porque Silvia máis eu vimos aquel documental en Netflix sobre eles, coas drogas e os monstros e todo iso. Bueno, chamarlle a iso documental, non, o concepto de documental de Philip está así un pouco distorsionado, pero bueno, para min era unha serie, pero para ele era un documental. O meu personaxe favorito era o policía gordiño que cantaba no bar. Para Philip, o Señor dos Anéis é un documental de natureza sobre a Terra Media, sabes? Sí. Bueno, como dicía, non vou falar, desgraciadamente, porque tería chicha de Sigmund, senón que gardámolo para outra ocasión, senón que hoxe falarei da diferencia entre psicose e psicopatía, porque creo que é un termo que non se está empregando ben por diversos motivos, pero tamén está contribuindo un poquinho a ese estigma que hai alrededor da saúde mental. Entón, quería preguntarvos hoxe, cando eu digo a palabra psicose, que é o primeiro no que pensades? Eu admito que o primeiro no que penso é na película de Hitchcock. Na película de 1960.
Sí, literalmente nunha señora sendo asesinada nunha ducha. Eu tamén. Exacto. Moi ben. Ti que opinas, Philip? Eu a verdade é que non sei moi ben o que é, eu imagino que como unha especie de estado de extrema, non sei, extrema ansiedade acompañado por alucinacións ou algo así. Bueno, evidentemente aquí o querido Philip ten unha vantaxe moi importante porque no Reino Unido hai moitísima información arredor de saúde mental. Entón, esta é a proba. Porque todo o que dixeches é real. E, bueno, Pensei que ías a dicir outra cousa. Pensei que ías a dicir Philip ten unha gran ventaxe porque el sofre unha psicose e no Reino Unido hai moitas psicoses e foi como... Bueno, son os xenes, os xenes. sí, sí. Bueno, entón, evidentemente esta pregunta pon de manifesto moitas diferencias acerca da divulgación en saúde mental, pero tamén a orixe, que eu penso que é a orixe deste mal uso desa palabra. O título da película de 1960, peliculón, por suposto, o título original é Psycho. Psycho é a abreviación da palabra psychopath, pero despois, cando se traduciu ao castelán, traduciuse como psicosis, que é psychosis en inglés, non? Entón é unha mala traducción, pero precisamente o protagonista, que é un asesino en serie, mítica escena da ducha, etc., pois é un psicópata, unha persoa, e agora empezarei a explicar o que é un psicópata ou o que é a psicopatía. A psicopatía é unha característica da personalidade que non se sabe moi ben de onde ven, se é xenética, se é algo que ti tes máis predisposición a desenvolver, pero despois as cousas que che pasan, digamos, que fan que sexas así, non se sabe moi ben. Pero é unha falta de empatía e unha falta, sobre todo, de como de conectar co feito de que as túas accións poden facerlle mal a outra persoa, non? Entón, teñen unha dificultade para entender por que o que eles ou elas están a facer está facendo a outras persoas sentirse mal. Non sei se me explico. Sí, sí, sí. É como unha ausencia de culpa, non? Cando ti fas unha cousa terrible como matar a alguén, por exemplo. E tamén un desprecio absoluto polas normas sociais, non? Porque o mellor alguén ti tes ganas de darlle unha bofetada a un compañeiro de traballo que está facéndote sentir mal, pero esa anticipación da culpa fai que non o fagas, non? Entón, é a falta desa anticipación desa culpa e desa empatía de cara a outro, porque ti podes pensar, bueno, claro, despois sentireime culpable porque lle farei mal e podo facerlle dano, etc. Iso non existe nun psicópata. E mesmo polas normas sociais, non? O que falaba antes, Philip, de que non roubas porque tes medo do que che pode pasar, no fondo tamén non quebras moitas veces as normas sociais porque entendes que vai haber unha incomodidade, sabes? Algo que se vai volver contra ti. Exacto, e iso tamén é algo que... Porque claro, este termo non foi sempre o mesmo, non? Entón, de feito, Benjamin Rush, que é un psicoterapeuta, dixo en 1812 que a psicopatía era unha loucura moral, é dicir, un desarreglo da comprensión das normas morais. É outra definición da psicopatía. Entón, que ocorre? Que moitos psicópatas son criminais, pero non todos. Un psicópata ten un entendemento moi bo das emocións humanas, pero esta falta de empatía, vale? É dicir, entende perfectamente as relacións interpersoais e ten como unha especie de egoísmo resultante en non ter en conta as emocións dos outros que fai que sexa pois unha persoa moi hábil e pode acabar sendo, evidentemente, o teu xefe ou a túa xefa. Sí, de feito, aínda que tamén se ve a parte de criminal nesa película, penso agora en American Psycho, onde o protagonista ten como unhas capacidades sociais ultra desenvolvidas, pero ao mesmo tempo unha incapacidade de asocialas a cales poden ser as normas de comportamento que debería ter, senón que esa inteligencia volvese contra el de alguma maneira. Sí, entón é xente moi hábil e eu diría que non é xente que acaba no cárcere, é xente que está incitando as persoas impulsivas que acaban no cárcere a facer o que fan a nivel criminal, non? Eu diría que ese é o concepto de psicópata. Entón, claro, despois, cando pensas no termo de psicose, hai moita xente que confunde os dous. Eu creo que un
un dos factores primordiais é o nome desta película como foi mal traducido. E agora falarei do que é a psicose, para que vexades que Philip non ia moi desencamiñado e que hai unha diferencia bastante importante, porque é xente que é moi vulnerable, non? Ao contrario dun psicópata. Entón, a psicose é un fenómeno mental no cal unha persoa percibe cousas que non existen. É dicir, a xente escoita voces sen que exista ningún ruido ou sen que ninguén estea falando, ou pensa, por exemplo, que alguén quere facerlle mal cando non é verdade, ou poden pensar que son os enviados de Deus, ou que teñen algún tipo de poder especial, que alguén está controlando as súas accións a través de ordes telepáticas, etc. Non? Entón, a psicose ten dous, así, falando de maneira moi sinxela, ten dous componentes moi claros, que son as alucinacións, escoitar ou ver ou sentir ou ulir ou tocar cousas que non existen, e os delirios, que basicamente toda esta idea da que ti estás absolutamente convencido ou convencida, pero que non é real. Entón, claro, aquí entra o dilema ético de quen ten razón, quen dicta o que é real e o que non, non? Claro, pode ser unha liña un pouco menos clara do que pensaríamos a priori. Eu sí que vin algún caso moi anecdótico, pero de persoas que estaban convencidas de algo que soaba moi estrambótico, pero que acababa sendo real. Como que? Pois, por Podes exemplo, sí. É un exemplo dunha persoa famosa que dicía que os rusos ían a por el, que aparte era unha persoa que consumía drogas, despois xa explicarei que as drogas poden ser un desencadeante destos síntomas, os porros e a cocaína, sobre todo, tamén. E esta persoa dicía que os rusos ían a por el, que algo terrible lle ia pasar, bla, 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 bla. E toda a súa familia pois pensaba que era resultado do consumo de drogas que tiña. E ao final acabou caendo por unha ventá dunha maneira moi sospeitosa e as investigacións que se fixeron a posteriori viron que alguén que nunca se chegou a identificar empurrou a esa persoa pola ventana. alguén que falaba ruso, sí, que nunca se chegou a identificar, xa. Claro, ese tipo de exemplos. E despois outras veces que ti, que podes ver alguén que está contando unha historia da súa familia, porque claro, querenme roubar o diñeiro da herencia, bla, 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 é o típico delirio Sí, de sí. señor ou señora maior, e que pode Sí, ter un fundamento real, sabes? Entón, Totalmente. é unha liña moi discontinua, nada clara, e que evidentemente ti para diagnosticar un delirio ou unha psicose necesitas contrastar esa información. Non podes dicir, isto soa completamente rocambolesco, psicose, porque entón podes acabar medicando unha persoa que está moi agobiada por unha situación moi turbia na que está involucrado ou involucrada. Sí, porque incluso a túa maneira de percibir os eventos poden ser moi exagerada ou non ser capaz de narralos de maneira que nos pode parecer racional, pero non por iso ten por que ser un delirio, pode ser algo real, só que non eres capaz de enuncialo de maneira que nos resulte razonable, sabes? Sí, e despois tamén é verdade que en moitos delirios aparecen cousas moi inverosímiles, pois aparecen aliens, aparecen, eu que sei, maxia negra, pero non dende un punto de vista esotérico de unha persoa que ten esos intereses, senón unha cousa pois fora do normal, non? Eu iba che preguntar por aí se ten algún tipo de relación, algo que fagan na súa vida, pois, por exemplo, ter intereses esotéricos coa posible psicose que despois desenvolvan, non? E estaba pensando nas teorías da conspiración, que creo que despois Exacto. vamos falar diso. Como alguén que me poño a ler algo sobre unha determinada teoría da conspiración, acabome crendo que é certo e podo acabar desenvolvendo unha psicose por ese lado ou non? Pois é moi boa pregunta, Silvia, que ben, que maravilla que esteas aquí. Pois, eu diría un dos meus, unha das miñas maestras de psiquiatría sempre dicía non se psicotiza quen quere, senón quen pode. É dicir, ti para ter unha psicose non... Hai persoas que fuman porros toda a súa vida en cantidades industriais e nunca escoitan voces. Ti tes que ter unha certa predisposición. E entón hai moitas teorías, non se sabe exactamente de onde ven a psicose, de onde veñen os delirios, pero hai unha certa agregación xenética. Se os teus pais teñen psicose, tes un 50% máis de probabilidades de desenvolvela.
E aí entra o clásico debate de saúde mental. Que parte é xenética, que parte é ambiental? Ti ves aos teus pais escoitando voces e aprendes que iso é normal, entón escoitas voces ti mesmo ou mesma, non? Pero sí que é verdade que algo do que dixeche, Silvia, é moi interesante porque a nivel estadístico hai un tipo de personalidade con este interese polas cousas esotéricas, pola maxia negra, por todas estas cousas misteriosas. Non teorías da conspiración claramente, pero este tipo de xente un pouco como a profesora esta Trelawney de Harry Potter. moi ben Sí. traído tamén para o Tigre do Futuro falar da señora que daba adiviñación en Hogwarts. Perfecto, Exacto, perfecto. pois un pouco dese rollo que si o tema esotérico, non? Que se chama un tipo de personalidade esquizotípica, e é a que ten máis risco de desenvolver unha psicose no futuro. Entón, hai esos dous factores, o factor de que ti xa sechas así un pouquiño especial e ese factor xenético. Pero evidentemente despois estudos que se fixeron en xemelgos monocigóticos, é dicir, xemelgos idénticos, viron que solamente había unha vez máis, 50% de coincidencia. É dicir, xente cos Hostia. mesmos xenes, unha persoa tiña psicose e a outra non tiña por qué. Entón non é 100% xenético. Sí, o sea que e ademais non é que sexa 100%, é que é 50%, que non me parece Claro. unha ratio tan grande en realidade. Exacto. Sí. Non se sabe moi ben, hai moitísimas teorías e podería estar aquí falando da orixe da psicose 1000 anos, pero o que quería primordialmente era esta diferencia entre unha persoa que é moi vulnerable porque está absolutamente aterrada por todas esas experiencias que está vivindo, esas voces, eses delirios. Normalmente o máis corrente é un delirio de persecución, é unha persoa que está convencida de que hai unha conspiración para matala ou matalo, non? Entón, é unha persoa moi vulnerable en contraste cun psicópata, que é unha persoa perigosa, é unha persoa fría e unha persoa egoísta, manipuladora e que non ten ningún tipo de respecto polas reglas morais. Entón, creo que digamos, un erro que pode estar fomentando o estigma e que creo que vale a pena Hai clarificalo. algunhas estimacións acerca de que porcentaxe da poboación podería sufrir psicopatía? Psicopatía, non sabería dicirche realmente, porque, claro, é que non é... Ti cando pensas na psicopatía, pois pode ser unha cousa moi adaptativa, e por adaptativa eu refírome a unha persoa de éxito, sabes? Entón, a xente que acaba tendo un diagnóstico de saúde mental é a xente que ten algún tipo de conflicto na súa vida. Exemplo, pois a xente que intenta quitarse a vida, acaba en urxencias, entón entra na rede de saúde mental. A xente que ten ansiedade está a pasalo mal, consulta cun psicólogo ou cun psiquiatra e acaba na rede de saúde mental. Pero unha persoa exitosa, manipuladora, fría, e que valle moi ben na vida porque é o xefe dun enorme imperio, esa persoa nunca vai pedir axuda. Entón, eu creo que está infraestimado, pero non sabería dicirche unha porcentaxe. A nivel de psicose, sí que é clásico que hai, e aparte bastante consistente nas distintas culturas, que sempre din, sí, na cultura occidental hai máis risco polo tema do estrés ou a presión social, que iso pode desencadear os teus xenes, bla, bla, bla. Pero máis ou menos a media é o 1% da poboación ten psicose. Psicopatía non sabería dicir realmente. É que, claro, cando imos polo centro da cidade, ves a cantidade de persoas que no coche, cando aparcan, ocupan 2 prazas, eu diría que bastantes psicópatas hai. Psicopatía total, estou de acordo. Falta de Infradiagnosticado. empatía, sí, Exacto. diagnosticado. Como dicíamos, infradiagnosticado, sí. De feito é moi interesante, creo que ademais como que a arte se interesou moito nesa relación, a relación que pode haber entre a psicopatía e o mundo empresarial en xeral, o sea, a mentalidade do tiburón esta de Exacto. empresarios obsesionados con Exacto. maximizar o seu tempo, maximizar o seu beneficio, Que no fondo son tipo de actividades que atraen máis a xente psicópata no sentido de que os sitios onde poden desenvolver máis esa tendencia que teñen a ultrarracionalizar as súas relacións, as súas propios pensamentos.
Sí, totalmente. Perseguir o seu beneficio, non? Perpetuar Mm. ese egoísmo. É tamén unha palabra nas distintas descripcións que se fixeron da psicopatía a nivel histórico, co paso coa evolución da psicoloxía e da saúde mental, sí que o egoísmo está moi presente. Entón, claro, é que poden ser completamente funcionais. Tamén supone que haberá psicópatas, por así decirlo, vagos, que son parásitos que viven no sofá da casa dos seus pais non o digo de broma, quero dicer que non teñen ningún sentido de culpa por realmente non aportar nada á vida de ninguén, pero están aí Sí, vexetando. Chámanse psicópatas nini. Psicópata novo cadro médico. bravo. Non, pero sí que é verdade que, evidentemente, algúns ti imagínate, un adolescente, non? Que evidentemente ti non podes, como a personalidade non está formada, ti non podes diagnosticar un problema de personalidade como podería ser a psicopatía, que, por certo, é un termo que está en desuso. Agora non se emprega, pero bueno, a xente sí que segue empregando o termo rasgos psicopáticos cando unha persoa ten esa carencia de empatía, etcétera, non? Pero ti pensa un adolescente, por exemplo, que ten esta ausencia de respecto polas normas sociais, pois coa impulsividade da adolescencia tenden a meterse un pouquiño en líos, realmente. Así que é difícil que pase desapercibido 100%, pero non imposible, sabes? Pois sí, adeantabas un pouco antes que o ibas comentar, pero parecía interesante tamén a relación entre a que pode ser a psicose e o mundo das drogas, sobre todo ti falabas dos porros, pero me parece evidente que moitas veces o debate acerca da marihuana non se achegan argumentos moi ponderados co que poden ser os perigos para a saúde mental, realmente perigos reais para a saúde mental derivadas de un uso continuado da marihuana, non? Sí, e, bueno, é algo que está demostradísimo. Eu vin moitísimas psicoses inducidas, porque eu traballei nun servizo de adiccións moito tempo, e vin psicoses inducidas por cannabis, por marihuana, por hachís, psicoses inducidas por anfetaminas, psicoses inducidas por cocaína tamén. Entón, claro, o clásico é un adolescente que chega escoitando voces, tendo esta sensación de que todo o mundo está a falar del na rúa, de que hai un complot para pillalo, pode haber aí algún tipo de paranoia de vanme pillar porque estiven vendendo, etcétera, non? Pero non, unha vez máis, non se psicotiza quen quere, senón quen pode. Ti tes que ter esa predisposición Xa. para facer unha psicose. Sí que é verdade que se empezas con cantidades industriais de cocaína, por exemplo, eu creo que casi 100% dos casos acaban facendo unha psicose. Sí, pero que son máis un disparador que non unha causa, por decir Exacto, así, non? sí. Digamos que ti tes que ter esa predisposición, pero eu diría que a partir de unha certa cantidade de cocaína ou de cannabis fas psicose sí ou sí, sabes? E estamos falando moito da causa, pero como se soluciona? É dicir, ten a mesma solución? Entendo que non, porque son cousas moi distintas, pero ten a mesma solución a psicose que a psicopatía? Ou pode algunha solucionarse e a outra non? Como Mm. vai iso? Pois é complicado porque o tema da psicopatía fixéronse, bueno, aí nos anos nos que a investigación non estaba tan regulada, fixéronse moitos experimentos acerca de posibles terapias para a psicopatía, poñer a xente en situacións extremas, a ver se conseguían esta sensación de con unidade, con empatía, poderemos sobrevivir, que se campamentos no deserto, bueno, cousas bastante estrambóticas. Pero a día de hoxe hai moi pouca esperanza de que teña algún tipo de tratamento, realmente. Bueno, hai programas de rehabilitación, cada caso é único, evidentemente. Ti non podes dicir, psicopatía xenética pa sempre, porque tampouco se sabe. Entón, é un área todavía investigándose. Sobre todo xente no mundo da psiquiatría forense son os que están máis involucrados na investigación, pero a día de hoxe non hai ningún tratamento coñecido que teña, digamos, unha eficacia demostrada. Pero para a psicose, é dicir, para eses delirios, esas alucinacións, sí que hai tratamento. Temos psicoterapia, hai grupos de apoio para xente que escoita voces,
un pouco para aprender estrategias para facer que as voces marchen. E unha cousa importante que remarcar é que as voces non só están provocadas pola psicose, hai moita xente que escoita voces por distintas cousas, pois por estar deprimido, por estar nervioso, por estar pasando por unha mala época da súa vida, e non é necesariamente psicose, vale? Pero eu estou falando das voces que están provocadas pola psicose, pero eso xa podo falar diso outro día tamén. E temos tratamento antipsicótico. Que pasa cos antipsicóticos? Que como non sabemos cal é a orixe neurolóxica, neurobiolóxica, psicosomática, non sei, psicolóxica da psicose, non temos un tratamento específico. O que viron é que había, foi unha cosa de serendipia absoluta, non? Había unha medicación que se empregaba como outro tipo de fármaco que de repente viron que xente que escoitaba voces e que tiña delirios melloraba. E entón, de casualidade, desenvolveron esta... Sí, tal cual. Pero pasa como moi a miúdo, non? Na industria farmacéutica. Total. A mítica orixe da Viagra como medicamento para anticoagulante que resultou ser perfecto para seleccións. O sea, non é un evento illado. Como que pasa moi acotío. Moitísimo. E máis nesas épocas, non? Que fai un bo tempo que apareceron que non se sabía absolutamente nada de moitas áreas da medicina. Entón, sí que temos antipsicóticos, é unha cousa na que se está investigando, pero realmente non sempre os síntomas responden ben, non se sabe por que algúns síntomas responden ben ou non responden ben. Hai algúns expertos que din que o que ocorre é que a psicose pode vir de distintas enfermedades, non? Ou de distintas situacións. Entón, hai algunhas que teñen unha orixe que sí que responden aos antipsicóticos, pero outras non. Pero, bueno, para resumir a resposta, hai medicación e hai psicoterapia efectiva para a psicose, sí. Pois, que guai. A verdade é que é interesante, aparte de todos os datos que achegas, o que precisamente dá para que fales desa problemática de diferenciar unha da outra como ben determinado pola cultura pop, non? Por un erro dunha traducción nunha película de hai 70 anos sigue producindo efectos en que non comprendamos a nivel de legos na materia ben as diferencias e ainda pode resultar en dificultades a hora de falarmos do asunto, non tanto de, bueno, se sufres unha cousa ou outra, senón comprendelo, poder detectalo se alguén o sufre, ou poder falarmos deso sen entrar en estigmatizar a xente, porque en realidad é unha enfermidade como outra calquera. A ver, realmente eu creo que non é solamente, tampouco imos aquí demonizar a película, non creo que o estigma alrededor da psicose veña solamente dese erro de traducción, é un dos componentes. Pero que o dificulta, claro. Sí. Pero o estigma, o que dicías ti, eu creo que o estigma, tanto resultante desta traducción como resultante de 1.000 millóns de factores en torno á saúde mental, comprensións anteriores da saúde mental, que se é persoa que está xente que está posuída, que se é xente que bla bla, todo ese estigma fai que non se fale e fai que sexa unha cousa que dá medo realmente. E o feito de que non exista esta divulgación e que non exista esta conversación franca e aberta acerca da psicose e de outras situacións a nivel de saúde mental, pois perpetúa ese estigma e perpetúa ese medo, claro. Pois moi ben, a verdad que despois de aprendermos tanto pasamos ao seguinte que mercara un xornal con menos distancia fora Philip, que polo visto mercoulle aos seus pais algún xornal ao máis puro estilo extra. Entón, Philip, de que nos vas a falar hoxe? De inundacións de barro e imperios esquecidos. E vou comezar preguntándovos se sabedes por que Patagonia se chama Patagonia. Patagonia? Sí. Patagonia? Nin idea. Non, nin idea. Pero non sei, a ver, ilústranos. Pois o que pasou é que cando a expedición de Magallanes, que, bueno, ben poderíamos chamar Magaláns en galego, porque era portugués. Soa moitísimo a Magaluf e non. Cando a expedición de Magaláns... Entre Magaluf e Bragalán. Bragalandia. Magallanes, cando foi a Tierra del Fuego,
pois quedou impresionado, e os seus compañeiros de expedición tamén, quedaron impresionados pola estatura dos indios de Welche. E dicían, mira, que patas teñen. Son patagóns. En serio? Sí, por ese motivo a Patagonia terminou chamándose a Patagonia. Patagóns? Sí. Patagóns, chaval. Que cousa máis, non sei, denigrante. Eu utilizo isto solamente como un exemplo dunha rexión xeográfica, neste caso bastante grande, que se bautiza cun nome xenérico relacionado cunha etnia que ali habita. Ainda que en realidade en toda a zona da Patagonia pois había diferentes culturas, diferentes tribus, pois como nome xenérico ten ese nome Patagonia que se relaciona cunha suposta característica dunha desas etnias, neste caso os Tehuelche. Entón, se vos digo que até aproximadamente finais do século XVIII nos mapas producidos en Europa, nos mapamundi, basicamente toda a zona bioxeográfica do tigre siberiano que falei hai 2 semanas, basicamente Siberia, Asia Central, Mongolia, gran parte de China, todo iso aparece cun nome xenérico, con nome Tartaria. Entón, se vos vedes un mapa do século XVIII ou XVII, case toda Asia aparece como Tartaria, como interpretades ese feito? De feito, eu aquí podo, porque hai unha novela curta de Tolstoi que se chama O prisionero do Tártaro, porque polo visto en Rusia sí que era un termo moi habitual para chamar a xente da zona de Rusia, da zona asiática, en xeral. E en realidade, cando lees ese tipo de novelas, decataste de que están falando dunha etnia moi concreta de xente que hoxe en día o que lle chamamos os tártaros, pero que daquela, como dominaba unha zona xeográfica moi ampla, como que se acabou chamando así a toda esa zona, ¿no? Un tema así. Claro, exactamente. Este nome, Tartaria, refírese aos tártaros, a esa etnia, pero claramente é unha rexión tan grande que é imposible que esa etnia fose a única que habitase ali. Bueno, sospeito que os contemporáneos tamén o saberían, pero o non ter máis coñecementos dos habitantes e as culturas, incluso as cidades dentro desa rexión, pois poñían este nome sen máis. Ben, quero falarvos, e non sei se este vai ser algo que temos todas as semanas, non sei. Quero falarvos dunha teoría da conspiración. Vamos rotando para que polo menos alguén conte unha teoría da conspiración. De feito, sí, porque a primeira semana a teoría da conspiración de Violeta de Amazon, sí. A segunda o de Jar Jar Binks como É Sid, verdade. Como si. e agora realmente vou vos falar de dúas, pero están estreitamente relacionadas. Vale, a primeira, que é a menos tola das dúas, é unha teoría que ao parecer xurdeu nos últimos 5 anos en certos rincois de internet, e hai unhas cantas persoas que creen que Tartaria realmente era un dos maiores imperios da historia da humanidade. Ou sexa, que o nome Tartaria se refere a un estado unido, con capital, con bandeira e todo iso. Con todos os rasgos que asociarías cun estado e non un gran... Bueno, deserto non é a palabra porque había xente, pero bueno. Pois, sí, ia dicir deserto, pero no sentido decimonónico de sen cidades, sen estados, sen ferrocarril, primitivo, por así decirlo, por usar unha linguaxe extremadamente eurocéntrico e imperialista. Que ben. A que nos gusta. E segundo esta bela teoría que descubrín esta semana, máis ou menos,
as élites mundiais, así se chaman en todas as páxinas, as élites mundiais, que, por certo, creo que non son as mesmas élites globalistas nas que creen os da extrema dereita hoxe en día. Creo que son máis ben unha especie de Illuminati que cumpre unha profecía bíblica, creo. É xente máis organizada, en realidad. Os das teorías máis modernas son xente só cobizosa, pero os Illuminati, polo menos, había aí unha xerarquía, había unha organización, sabes? Pois as élites mundiais ocultaron ou roubaron a historia de Tartaria, sistematicamente suprimindo as probas da súa existencia como imperio. Coa obvia excepción dos mapas aos que se poden acceder doadamente en internet, porque ao parecer as mundiais son malvadas, pero tamén teñen mala memoria ou son descoidados. Ninguén vai mirar na Wikipedia. En fin, os crentes desta teoría da conspiración, máis ou menos como sempre acontece, bueno, ignoran a inmensa maioría das probas, en concreto a falta absoluta de fontes producidas dentro e fora da rexión do suposto Imperio de Tartaria que aludan a súa suposta historia imperial. E fíxanse apenas nunhas pequenas pistas circunstanciais para chegar ás súas conclusións estrafalarias. Bueno, aí hai unha falta de curiosidade intelectual tamén cando tes un traballo dun investigador profesional ou unha fonte primaria que contradiga a teoría, pois nada, é que as élites mundiais manipularon isto. Nin tampouco buscan información de fontes procedentes da propia rexión de Tartaria. Bueno, en fin. Eu quería, como vos digo, esta é a teoría máis normal das dúas. Porque hai outra que vai emparellada que me parece aínda máis brillante. máis aínda, máis que o imperio que desapareceu porque sí. Sabedes, moitas veces os edificios vellos teñen pequenas ventás máis ou menos ao nivel dos pés. Sí, A que dan esas ventás? ao soto. O soto, Ou sí. a garaxe. Ou un parking Tamén. subterráneo ou O algo. rocho que se di en galego. Estou pensando, por exemplo, nesas como as rúas de edificios bastante vellos de como 100 anos atrás en Nova York, por exemplo, que teñen estes, incluso teñen pequenas escaleiras para baixar. Ese, o que se chama o patio inglés. Ah, sí? Sí, que dá ao Tamén basement. é unha novedade para min que Non paramos de ilustrarte sobre a túa propia cultura, Fili. Casa de ferreiro, coitelo de pau. Exacto. Pois mira, segundo algunhas destas páxinas que frecuentei estes días, se credes que estas ventás están aí ao nivel dos pés porque os arquitectos do pasado eran tan tontos como para poñer ventás que non dan a ningún lado, pois mira, sodes moi inocentes. Porque resulta que os edificios vellos de máis ou menos 100 anos atrás ou anteriores realmente son os restos dunhas civilizacións hiperavanzadas, especialmente Tartaria, que foron destruídas por unhas inmensas inundacións de barro que enterraron a primeira planta dos edificios e o que nós pensamos que son os parkings subterráneos ou os sotos, de feito, eran as primeiras plantas que quedaron enterrados baixo unha inundación de barro. E Espectacular. de novo, as elites mundiais ocultaron esta historia que, repito, aconteceu tan recentemente como 100 anos atrás, reseteando a memoria histórica de toda a humanidade. Toda unha Bravo. civilización baseada nos garaxes. Encántame. I want to believe. Aparte de que 100 anos, tío, estas cousas dos americanos de cero perspectiva histórica, que 100 anos é o teu bisavó, tío. O sea, non é unha cousa super alonxada no tempo. É que 100 anos non é nada, tío. Que hai xente viva que che pode contar isto do Sí, barro. Claro, que hai fotos, quero dicir que 100 anos non Claro. hai nada de tempo.
E máis agora, que 100 anos é literalmente 1920, sabes? Que é a xeración nos, que non sei, xa aínda está todo ecoando, non é nada que este para nada arcaico. Sí, pero así é como funciona o reset da memoria Claro. histórica. O Matrix este E que... aparte a nivel arquitectónico esas casas son máis bellas que 100 anos. Xa, é que... Sí, non, eu estou referíndome a como edificios como de 100 anos de antigüidade e algunhas máis bellas. Claro, claro. Claro. Son máis antigas, pero xusto todas quedaron, todas, o sea, foi a inundación de barro máis uniforme da historia, o sea, todas quedaron xusto a nivel do primeiro piso. Non hai segundo piso en ningunha desas edificacións. Exacto. Pero é que a min encántame nestas páxinas que vin o ton de superioridade intelectual. Porque vin, claro, eran parvos e construíron habitacións debaixo do chan sen ningún motivo. Claro. E estou pensando que hai outras casas que son máis novas de 100 anos. É dicir, que Que teñen un teñen pato ese inglés e o mellor son dos anos, eu que sei, 50, sabes? Non, pero hai unha explicación para A eso. contar. É que A ver. das élites mundiais que ocultaron esa historia, pois conseguiron embobarnos e facernos pensar que iso é normal, que os edificios sexan así, con sotos, sen ningún motivo. Entón, agora construímos as casas así. Debería recoñecer que estou sendo un pouco hipócrita criticando os crentes destas teorías pola súa falta de curiosidade intelectual, porque unha persoa máis seria quizáis parase aquí para considerar por que as persoas creen nestas teorías da conspiración, que factores sociais, culturais, psicolóxicos influen, pero non me apetece. Pois eu de feito iba a facer un comentario aquí máis nesa liña, porque no fondo sempre nestas teorías da conspiración, cando as pensamos dende fora, sabes, cando estás dentro todo é como un constante razonamiento sobre razonamiento para intentar explicar a realidade, pero cando as ves dende fora e as entendes como unha historia que se contan a sí mesmos, ves un montón de liñas en concomitancia con lendas clásicas. Quer dicir, é como a mesma historia de sempre que nos vamos contando unha e outra vez e temos esa necesidade de contar esa historia porque nos parece divertido, nos parece interesante, e o que contase basicamente a Atlántida. É que dicir, Sí. literalmente a Atlántida, non é nada novo. O sea, hubo unha gran inundación que tumbou un imperio moi grande. E levamos 2000 anos contando esa historia, quer dicir, non é nada nova, simplemente ahora lle meteron a actualización foi que en vez de auga foi barro, que, bueno, xenial, vaya. Eu quería preguntar, Philip, canto tempo fai que existe esta lenda urbana? É algo novo, recente? Cando dirías que apareceu? O mellor nin se sabe, non? Como todas estas cousas. Pois mira, creo que na páxina de Reddit, Por suposto. Bad History, en que non, é un que se chama Bad History precisamente en que se poñen a criticar e desmontar non somente as teorías da conspiración, pero diferentes artigos ou vídeos en que as persoas amosan unha falta total de digamos, rigor metodolóxico. É un sitio para cagarse nesa xente. E aí houve un post sobre o de Tartaria. Entendo que o das inundacións de barro é tan estúpido que non vale a pena. Pero o de Tartaria, se vesa os documentos, os mapas e tal cunha mirada moi superficial e non é totalmente implausible, se me entendes. Quere dizer, é unha rexión xeográfica moi pouco coñecida por a maioría da xente, a historia é moi longa, non é totalmente descabezado a idea de que, pois, no pasado houvese imperios que hoxe en día se esqueceron. Bueno, e nese post que desmonta toda a teoría, creo que decía que en inglés a teoría só circula dende hai 3 anos ou así. Vale.
pero que posiblemente estaba circulando no universo paralelo do internet ruso o dende había 5 anos. Creo, se non me equivoco, a orixe creo que un documento desclasificado do CIA, non, da CIA, non? Da CIA, sí. Que a CIA, sí. Un documento desclasificado da CIA que se refere a como o goberno soviético realizou un exercicio de revisionismo histórico na zona de Asia Central, coas que pois o goberno central de Rusia tiña unha relación semicolonial, por así decirlo. Sí. Un exercicio de revisionismo histórico para facer que a faceta rusa do seu pasado parecese máis gloriosa e a faceta nacional e a faceta musulmá, sobre todo, parecese menos interesante ou menos heroica ou non sei que. E nese documento menciona os tártaros e non hai nada nese documento que dá a entender que a historia que se estaba ocultando era a dun imperio ficticio, pero sí que se refere a como o goberno soviético pretendía cambiar a historia para inculcar patriotismo, por así decirlo, nestes povos da periferia da Unión Soviética. Vale. E de aí, ao parecer, xurdeu esta interpretación de que a historia verdadeira dos tártaros era algo moito máis grande e supoño que a orixe da teoría podería ser unha especie de ou non sei se nacionalismo dun deses países ou un reaccionismo antisoviético na Rusia actual, pero supoño que aí sería a orixe. No fondo, dende unha perspectiva materialista, é como outra razón máis para sospeitar do asunto. Se houvese a máis mínima posibilidade de que tivese existido ese imperio, xa tería sido intentado capitalizar por algún outro país para buscar un pasado glorioso ou un fundamento da súa propia nación, sabes? Precisamente, de feito, é un dos argumentos que puxeron nesta páxina de Reddit que mencionei, que Claro, é que... dado que casi todas as fontes documentais que os crentes da teoría utilizan para sostela se produciu en Europa e tamén en Estados Unidos. Se este imperio tártaro non ruso realmente existise, por que os países capitalistas non o utilizaban como contranarrativa contra os soviéticos na Guerra Fría? Claro, total. Pero creo que agora mesmo chegamos a un punto en que estamos dándolle demasiada importancia e seriedade á teoría. Por favor. Por un segundo, falemos en serio das inundacións de barro. Joder, é que cando anuncia, o sea, claro, comentaras previamente de que igual falabas doxe, pensei que a cousa iba a ir sobre colapso real de civilización, se había un libro, pensaba falar dun libro de Philip Diamond que me gusta de Jared Diamond, que me gusta moito, que se chama precisamente Colapso, e fala de como moitas civilizacións antigas chegaron a colapsos por ter mala relación ambiental, o sea, destruíron o medio ambiente ou deixaron de entender o medio ambiente co que se relacionaban e por iso desapareceron. E temos algúns exemplos, como pode ser a Illa de Pascua ou a civilización esta que hai xusto entre Estados Unidos e México, que morreron de sede todos, porque explotaron a auga de maneira exagerada. Pero claro, pareceme levar aquí a discusión por riba máis a sitios onde non sei, Tartaria non está a este nivel, Pero, Silvia, ti non estás dicindo nada. Comezo a pensar que o mellor o que eu estaba explicando con fins de rirme da teoría, pois que o mellor estaba convencéndote. A min realmente estáme convencendo, de feito, non vos sorprendades se a semana que ven vos digo que me están comezando a falar dende Tartaria e que vexo
ao paseo de Riazor coberto de barro, non vos sorprendades. Silvia sacando o pasaporte tártaro. Non vos Claro, porque, sorprendades. por exemplo, o Castelo de San Antón, na Coruña, ten debaixo como esa cámara chea de auga. Sí, Para sí. que serve iso Ella- aí abaixo? Era- Tiña que ter algo que, para min, ten que ser algo que ver cunha inundación de Por barro, suposto. porque eu, senón, non sei por que construirían isto debaixo da Nada terra. que ver cos fosos, nada. Claro. De feito, Coruña inteira é unha península, era unha illa, pero despois das inundacións de barro tártaras, como se convertiuse en península. Fixose unha península. Claro. O sea, logic. Fuck logic. En Como non se Santiago nos tiñan ocorrerá o sepulcro de Santiago como nunha mesa onde todo o mundo podía velo. Ata as inundacións de barro. Como mola, tío, pensar a historia inteira de Galicia, pero como un piso por debaixo. A Alameda e todo ese como pequena montaña é todo o barro que para limpar a cidade Exacto. pois amontonaron o barro ali. Ben, pois despois desta epopea de Philip pola Deep Web, realmente non lle pagamos abondo a Philip por este sacrificio que fai para a súa saúde mental. Quédanos Non che fixo falta ir a Deep Web. Imaginadevos o día que vaya o que pode traer. xa, non sei, Empeza a ser o noso altavoz de tolada. Estamos dando aquí legitimación a cousas. Pero sabendo que estas son as cousas que saen da web en ruso, a verdade é que me está dando moitas ganas de aprender ruso para descubrir que máis pode haber por aí. A mellor razón para aprender unha lingua, sinceramente. Ben, pois a última que mercara o xornal realmente nunca. Pois eso, a última que nos queda é Silvia, que nos vai contar algunha historia. Silvia, de que nos vas a falar hoxe? Bueno, a min tócame estrenarme hoxe, non? Que vos xa tedes experiencia. Eu quería facer unha sección aproveitando que o Tigre do Futuro pois acaba prácticamente de nacer e aínda un cachorriño pequeno e creo que temos que dotalo de memoria, non? Pero memoria da nosa e que se vai perdendo. Entón, o que quería facer pois era falar de costumes, falar de tradicións que se non se perderon xa, pois están en grave perigo de extinción, como os tigres dos que falaba Phil no primeiro capítulo. Que bonito. Entón, sen máis, pois arrancamos cousas de vellas. Bueno, a historia que vos traigo hoxe é un costume que, como vos decía, penso que se perdeu, a ver se algún de vos o coñece. Eu a verdade é que ata fai moi pouco nunca escoitara falar disto, e a primeira vez que escoitei foi falando cunha señora que xa faleceu, non? Fai uns meses, e era unha señora que tiña 90 e pico anos e que tiña demencia, non? Xa non recoñecía nin o seu marido, nin os que a visitábamos habitualmente, familiares, os coidadores. E sen embargo, pois ela moitas veces decía, cando lle preguntabas que tal estás, ela dicía, e non me tocará a viceira, non? Entón, diso vos quería falar, do que se chama a viceira ou nalgunhas outras zonas chamaselle tamén beceira e sónavos na zona de León, creo que tamén en Asturias chamaselle becera, non? A versión en castelán. Non sei se sabedes o que é. A verdade é que non teño nin idea, a mí non me sona de nada, A min soname moito o nome, pero non sei a que se refire, pero eu escoiteino algunha vez seguro. Parece como un guiri diría BCRA. Yeah, hi, sorry, can you tell me the way to Beceira? Paela. Pois mira, podería ser o novo uso para esta palabra. Bueno, con isto comprobamos que parece ser
que si se perdeu, non? Polo Mm. menos xa non sabemos o que é. Eu tampouco, cando ela dicía eso de non me tocará a viceira, eu decía, sí, porque claro, non tiña nin idea do que me estaba contando, non? Entón preguntei as miñas fontes, que son as vellas, por iso a sección se chama Cousas de Vellas, e elas contáronme que iso da viceira era o que se facía antigamente nas aldeas da montaña co gando, sobre todo coas cabras e cas ovellas, aínda que despois vin por internet que tamén se facía coas vacas e incluso en algunhas zonas e máis antigamente se chegou a facer cos porcos. Entón, basicamente era a palabra viceira ven de vez, da palabra vez, quenda, non? Entón o que facían eran establecían quendas para que unha persoa fose ao monte con todo o gando de todo o pobo, non? Anda. Entón levaba, dependendo de cantas cabras era neste caso, non? Dependendo de cantas cabras tiña cada familia, tocáballe un número determinado de días de ir ao monte. Pois se tiñas, o mellor, 10 cabras, ibas un día á semana. Se tiñas 20, ibas 2 días á semana, non? E pareceume unha cousa pois, bastante interesante que agora, xa vos digo, por exemplo, na zona de Valdeorras xa non se fai. Aí estiven buscando onte a ver así se facía en outras zonas e atopei cousiñas en internet interesantes, non? Facíase tamén na zona de Manzaneda, Courel, na Serra do Xurés, en Portugal, en León, na zona da Baña, non? E seguramente en outros sitios que se está perdendo. Entón hai tres cousas, non, que me parecen interesantes disto, non? A primeira ten que ver co mundo animal. As vellas contáronme, isto iba a decir, isto non sei se é certo, se é unha lenda urbana, pero sería neste caso unha lenda rural. Elas, tedes que pensar que non había GPS, non había chips destos que nos van poñer do 5G ca vacuna, nin nada Eu desto, xa non? teño. Isto xa o tes posto, vale, entón a ver se lles vou dar Bill idea. Gates escoita o Tigre do Futuro. Guille, borra eso. Acaban de chamarme as élites mundiais. Borra eso. Entón, postos en situación dese mundo sin GPS, nin chips, nin nada disto, parece ser, contan as vellas, que as cabras e as ovellas, claro, cando pasaba a persoa que lle tocaba a viceira, saían todas, ían con esa persoa ata os montes comunais e logo ao final do día volvían. E ao volver, repito, sin GPS, sin nada, a cada ovella metíase directamente na corte que lle correspondía. Wow. É dicir, o pastor non sabía de quen era cada ovella, senón que, según din as vellas, as propias cabras, as propias ovellas sabían para onde se tiñan que meter. Coñecían a corte, O cal me claro. parece. Cada unha coñece a súa corte, Coñecían, claro. sí, coñecían e cada unha se metía para onde lle correspondía. Sí, a máis facilitaba o traballo, claro. Era moito máis fácil facelo de maneira conxunta por unha soa persoa porque non tiñas que ir controlando todo o gando, xa o gando viña controlado de casa. Claro, estaban entrenadísimas para saber o que tiñan que facer, non? Home, iso se levas ovellas de maneira... Eu teño visto moito nas ovellas, porque no fondo, en realidade, aquí vou facer un pouco de disrespecto ás ovellas, son animais super estúpidos, son animais moi tontos, que teñen moi pouca inteligencia, pero si son animais extremadamente gregarios, entón a mínima que unha delas saiba onde ten que ir, as outras 50 van detrás dela onde sexa, o sea, ao fin do mundo, se tira por un barranco van detrás dela, o sea, e isto é literal, o sea, moitos problemas coas ovellas é que ás veces son demasiado gregarias. Entón sí que me creo eso de que coñezan o camiño, porque sí que o ves se levas as ovellas 10 veces a un mesmo sitio, van automáticamente a ese mesmo sitio. Si, de aí non a expresión de que os humanos ás veces imos como ovellas, non? Exacto. Sí. Cada un facemos o que fan os outros, non? Bueno, e a segunda cousiña así que me chamou a atención desta historia é o que os millennials chaman o salseo, non? Claro. Porque A rexouba, claro, porque que pasa? Claro, cando lle preguntabas ás vellas,
a Viceira, e ai, a Viceira, claro, porque na Viceira, pois, imaginadevos, íbase unha persoa Oh. soa ao monte comunal que estaba un pouco máis lonxe do que a vila, non tebía naide, e había tamén xente, outras viceiras de outras aldeas que iban a montes comunais que tamén estaban máis cerca e tampouco había naide. Poño aquí música de baixo de peli porno de fondo. Pon desa. Condesa. Entón, claro, entón, claro, pasaban cousas ali. Nunca che contan, non? As vellas deixano aí en Pasaban pasaban cousas. cousas. Fodían. Pasaban cousas, non fai falta decir malas palabras, non? Entón, en tempos de falta de Tinder, pois había a Viceira. Bravo, encántame. Joder, e como se conecta co que dicía a señora? Por que a señora, cando dicías que xa estaba moi maior, dicía a ver se me toca a Viceira? Pois iso ten que ver ca terceira cousa que é realmente a que máis me chama a atención de todo isto, que ese sentimento de responsabilidade colectiva que creaba isto, non? Que é a parte que máis me chama a atención, porque esta señora e as outras vellas que me contaban esta historia dicíanme que iban de moi noviñas, xa eran, pois, o mellor que terían 14 anos antes de casarse, e casábanse moi novas. Entón tiñan ese sentimento de responsabilidade colectiva de que unha persoa moi nova estaba ao cargo do gando de toda a vila coa importancia que esas pois 5 cabras que tivera unha familia tiñan para esa familia, que era moita. Entón, iso pareceume moi interesante. E tal era ese sentimento de responsabilidade colectiva que esta señora, que non se acordaba nin de como se chamaba o seu marido, nin de onde vivía, nin de que comera ese día, lembraba ese sentimento de ui, que hoxe me toca a Viceira, non me podo olvidar de que teño que subir ao monte a levar as cabras. Buah, Entón, que por guai. iso pareceume moi bonito e un pouco triste que se perda ese sentimento, non? Sí. De responsabilizarnos do que é dos outros. E aparte, o que pasa nas demencias é que a memoria vaise... É como os árbores, non? É dicir, o máis recente, a memoria recente é o que se perde primeiro. Entón, probablemente, esa muller perdera todos os recordos ata a idade da que estaba falando, é dicir, ata os 14 anos. Entón, por iso non No, porque recoñecida. sí, de feito, bueno, a Viceira é unha das historias, pero moitas máis historias das que ela se lembraba e outra xente se lembra son precisamente de cando eran nenos, Desa non? época, claro. Sí, Pero sí, Son super bonitos. Os típicos vídeos estes de xente que recoñece músicas Claro. que escoitaba na mocidade e igual hai 50 anos que non escoita e en cambio recorda de maneira moito máis vívida, non? Claro. sí, a min desta historia da Viceira faime gracia pensar como sería traela ao mundo urbano, non? Ocórresevos algún xeito de facelo? Eu pensei en como sería, pois nós vivimos nun edificio de 9 plantas na que moita xente ten cans que de repente dixesen, bueno, pois a ver, aquí os luns pasea todos os cans do edificio o do primeiro, os martes o do segundo. E sería un pouco un xeito de traer esa Viceira ao mundo urbano, non sei como vedes. Bueno, Silvia, no noso edificio sería un pouco unha persoa baixa todos os cans para mexar no portal. Inundacións de barro. Sí, sería un pouco así. Pero mira, iso tamén é porque falta responsabilidade colectiva. Exacto. Sí, Volvemos á mesma idea. E por iso a xente non cumple coa cuarentena, porque non existe esa responsabilidade colectiva nin ese sentimento de responsabilidade social. Sí, non? De un pouquiño de formar parte de un todo. Sí. Unha boa opción sería, en caso de que, bueno, se vives nun barrio onde hai onde se pode camiñar ao cole e hai moitos nenos, pois cada día un pai
dunha familia distinta podería levar todos os nenos do edificio ao cole. Sí, iso fais en realidade, sí. Sí? Sí, sí. Hai unha serie boísima que eu recomendo a todo mundo que teña acceso a Netflix que se chama Motherland. Basicamente, a terra das nais. E falan diso, claro, de nais traballadoras, digo nais porque o 90% das protagonistas son nais, que para compaxinar a súa vida laboral e profesional co cuidado dos nenos e das nenas, pois fan así un pouco como un club de nais e cada día unha é a que ten todos os nenos na súa casa. É moi graciosa, se alguén quere ver unha serie, é boísima. É interesante, moitas veces falamos deste tipo de etnografía, de pensar en institucións sociais antigas e parece como un exercicio un pouco banal, só falades de cosas antigas que non teñen aplicación, e en realidade é interesante o que comenta isto Violeta, non de ver como se siguen reproducindo en institucións sociais que temos hoxe en día cos poucos elementos que nos quedan de colectivismo, e un exemplo claro é precisamente ese, o colexio, o sea, a institución educativa onde todos os cativos teñen que pasar obligatoriamente, pero como que é interesante traer este tipo de lendas antigas porque nos falan de institucións moito máis formadas no tempo, como todas as nosas lóxicas sociais en realidade son moi novas e levamos moi pouco tempo vivindo alrededor delas, todas as maneiras de organizarnos no fondo tamén son como moi infantís, un pouco tatexantes, sabes? Non as temos tan cristalizadas, tan asumidas como parte da nosa maneira de vivir, da nosa maneira de organizarnos, non? Igual, si hai un curso onde un dos pais leva os cativos, pero no seguinte non, no anterior tampouco, e en cambio, en sociedades onde tiñan ese tipo de institucións moito máis interiorizadas de colectivismo, as maneiras de organizar a responsabilidade tamén eran moito máis estáticas, moito máis firmes, non? Bueno, porque había menos recursos, entón eu entendo que se tes menos recursos tes que optimizalos mellor e acabas tendo que recurrir a esa solución, cando, por exemplo, agora, pois, dentro deste sistema, pois igual contratas a unha nani que che leve os nenos, bla, bla, sabes? Quero dicir que creo que había menos alternativas. Sí, e tamén levaban séculos Claro, formándoas, claro, quero claro. dicir, claro. Si, estaban máis interiorizadas, vaya. Sí, eu estou un pouco de acordo co que di Guillermo. O sea, creo realmente que nas cidades aínda non temos o sistema ben montado. Quero decir, aínda non se desenvolveu como vai a ser a colectividade dentro dunha cidade. Levamos pouco tempo vivindo en cidades. E quero pensar que pouco a pouco iremos desenvolvendo institucións parecidas a esta que nos fagan a vida un pouco máis fácil sen ter que recurrir sempre ao diñeiro, non? Sen ter Claro. que recurrir a, pois, se teño diñeiro pago unha nani, se non teño diñeiro, pois non, ou alguén que saque a pasear o can, e se non teño diñeiro e non podo sair, que fago? Non? Claro, claro. Os holandeses son moi bons para iso de colaborar con institucións formais e semiformais, como gran parte do país, dende hai 1000 anos, realmente vive unha situación física moi precaria, porque se rompen os diques, pois entra unha inundación de barro. Dende hai séculos e séculos existe unha cultura... estou falando en serio xa. Deixade de rir. Dende hai moitos séculos existe unha cultura moi consolidada de, digamos, cooperación cívica para manter esas infraestructuras, non somente os diques, senón as canles de regadío tamén. E creo que se reflicte bastante ben no propio Parlamento holandés, onde hai como 10 partidos políticos representados, forman gobernos de coalición con 7 deles, e cooperan bastante ben. Sei que nos últimos días houve ese escándalo de roubarlles diñeiro aos inmigrantes ou algo así, pero, bueno, en xeral... É interesante o caso holandés porque é un exemplo moi bo de como foron integrando de maneira moito máis gradual as institucións premodernas, como eles desenvolveron xa un comercio moi importante durante toda a Edade Moderna,
foron transformando esas institucións rurais ou premodernas a través do tempo, de maneira moito máis gradual, e non viviron un cambio tan brusco de antigo réxime frente novo réxime, como que podemos vivir en particular nos en Galicia, onde pois ainda temos recordo de antigo réxime en realidade prácticamente familiar. O sea, sigue vivo xente que vivía dunha maneira completamente diferente a como vivimos nós. Que é un pouco que veña a contar Silvia. Outro asunto guai o sea, desto da viceira, e que me parece moi chulo tamén para, en plan, que podemos aprender deste costume para o noso tempo, é o tema de que se ocupase xente moi nova do asunto. Porque fala tamén de mecanismos que se establecían para ir introducindo de maneira gradual a xente nova os conceptos de responsabilidade, os conceptos de, como en pequenos simulacros de vida adulta, verdade? E teño a sensación de que temos perdido un mogollón de espacios para isto. De feito, segundo a miña experiencia anecdótica, e vou entrar un pouco en modo cuñado agora. Agora, pero só agora. Temos varios amigos que son profesores, parece que hai como un pouco o contrario de darlles, en moitos casos, de darlles responsabilidades aos adolescentes, sobre todo, os nenos tamén, que cando teñen problemas de comportamento ou problemas académicos, parece, e repito, isto é moi anecdótico, pero parece que hai unha tendencia agora a culparlle ao profesor, e estou falando dos míticos grupos de nais e pais de WhatsApp que van falando, exagerando quizáis o problema, e non sei, o mellor estou falando xa de outra cousa, non sei, pero dá a sensación nese caso que hai unha tendencia a quitarlle a responsabilidade ao adolescente, dizer, non, el o que fai está ben. Eu creo que é xeracional de todas formas, porque os pais deses fillos viviron a situación oposta, de veña, ponte a traballar, que hai que traballar, bueno, non hai cartos para estudar. Entón, eu creo que queren un pouco rachar con esa dinámica que recibiron dos seus pais e van un pouco polo oposto, e entón aparecen estes nenos completamente dictatoriais que o que tin non pode ser confrontado por ninguén. Entón eu creo que nin un extremo nin o outro, nin parentalizar os fillos e que teñan as mesmas responsabilidades que os adultos, pero sendo máis baixos, que o que pasaba aquí, por exemplo, na época victoriana, nin que todo vale e que pobrecito, e despois chegan os 18 e pretendemos que se vayan da casa, cando non recibiron ningún tipo de ferramenta nin entrenamento para desenvolver habilidades para poder facelo, claro. Pero si hai pequenas cousas que se poden ir facendo e non se fan, non? Total. Cando Guillermo falaba diso de ir introducindo os pequenos nas responsabilidades, eu sempre poño o exemplo de cando eu era pequena, tiñamos o comedor do colexio e os de quinto e sexto de primaria tiñamos a responsabilidade de, durante un ratiño no recreo, ir a poñer a mesa. Claro. E despois tiñamos que servirlle a comida, as mesas eran mixtas, non? Con nenos de 5 anos ata os 12. E os máis maiores, que tiñamos 10, 11, 12, tiñamos que servirlle a comida aos outros, encargarnos pois de que comesen, non? Que non me gustan as verduras, non as quero comer. Non, tes que comelas, recoller a mesa, limpar e logo ibas a xogar. Claro. É algo moi pequeno, pero vaische metendo na cabeza o de, mira, que non está aquí esta señora, e digo señora porque normalmente son señoras, que me ten que dar a comida, servirme, limpar, e como, non, é que eu podo facelo e teño que facelo. Sí. Non é unha pequeniña cousa que se pode ir incorporando. É un bo exemplo dunha responsabilidade ponderada, non de algo Claro. que sobrepase as túas capacidades como neno de 12 anos ou nena de 12 anos, senón unha cousa que ten sentido no contexto do teu momento do desenvolvemento vital, non? Pois nada, ata aquí chegamos con este Tigre do Futuro. Como non podía ser de outro xeito, saímos do oráculo un pouco máis sabios, pero seguramente un chisco máis confundidos tamén. Signo en realidade do verdadeiro coñecemento místico e da divulgación científica. Como sempre, moitísimas gracias por escoitar as nosas leries. Se vos gustou, podedes suscribirvos en iVoox, Spotify e outras plataformas onde subamos este podcast, e podedes seguirnos tamén nas nosas redes ou ver o que facemos dende a que cheira papá. E máis nada,
Emprazamos vos para o seguinte Tigre do Futuro xa. Nos estaremos por aquí arcallando novas profecías. Ata a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quede ver. Nunca pensei cercar